Todos os servizos... O que pasa que podían poñer tamén bandeiras galegas, non? Digo eu, eh, por que non? Tanta bandeira española, que poñen en bandeiras galegas, que tamén... Feito, o servizo de xencias de tui e dos argas. Claro, no. que poñen aí bandeiras galegas. Bueno, veremos en que queda a cousa, porque, xa decimos, esto está a ter bastante repercusión no país.